Que tal, como están? Saúdos da Voz de Galicia. Seguimos en Fitur para presentaros unha proposta de 4 concellos, 4 dos concellos con máis valores turísticos de Galicia, que presentan ademais unha aposta moi ambiciosa. Son os concellos que forman a Mancomunidade Barbanzarousa, que ademais veñen cun deses lemas que sempre querremos volver. Julián Bustelo, alcalde de Rianxo, que tal? Como está? Que tal, bo día? Ademais, presidente da Mancomunidade, por eso empezamos con él, que isto de sempre querremos volver, ven con audiovisual, con creación casi cinematográfica, non? Bueno, nós tratamos sempre de facer unha aposta ben traballada e potente, non? Para vir aquí a Fitur, para que ese documental nos acompañe durante todo o ano. E, neste caso, non tuvemos moito que pensar, fómonos ao que lles acontece a todas as persoas que nos visitan anualmente, que cando veñen a calquera dos 4 concellos que constituen a Mancomunidade, quédanse coa sensación de querer volver, non? De querer alongar a súa estadía ou de poder repetir a maior brevedade posible, porque o que pretendemos poñer encima da mesa é que o noso é un destino aberto a recibir visitantes os 365 días do ano para desconectar, para frear da rutina, da voráxime diaria, para reconectar un pouco co turismo no Barbanza. Ese lento no que un destino como o nós, un destino tranquilo, acolledor para toda a familia, donde hai ocio, pero tamén hai opción de descansar, de relaxarse un momento en calquera das nosas praias, das rutas de senderismo que temos, en calquera das nosas paraxes, parar, desconectar un momento, insisto, os 365 días do ano. Non é iso que queremos chamar a atención este ano, e co documental, coa peza audiovisual que temos, que forma parte dunha pequena documental máis amplia, eu creo que conseguimos transmitirlo perfectamente. Que é ese distintivo que van recibir? Destino turístico intelixente, importante, claro, non? O distintivo é importante porque por dúas cousas, non? Por un lado, porque somos o primeiro ente supramunicipal que o ten, o cual dá mostra, non, desa boa sintonía, deste traballo conxunto que se ven levando a cabo durante estes últimos anos, en particularmente nestes últimos meses. E é importante tamén porque marca ritmo, marca un destino que é o que queremos impulsar, non? Seguir con campañas de promoción como a que vimos facer aquí, de chamar visitantes, de enseñar cales son os nosos principais recursos, pero non só iso, non? Temos que tamén poñer os medios, as ferramentas para que a xente nos visite estea da mellor maneira posible, cos mellores servicios posibles, e tamén nós dotarnos das ferramentas para poder facer unha boa xestión, non? Nese sentido, no día de hoxe, iso oblíganos a ir pola vía da digitalización, de ter un destino intelixente dentro do punto de vista das novas tecnoloxías, e iso é o que buscamos con este ser destino turístico intelixente, con captar unha serie de fondos que nos están permitindo ir nese camiño. Estamos estes días, non, licitando distintas ferramentas, distintos produtos que nos van a axudar nese sentido, con creación de zonas wifi, de puntos de información turística intelixentes, señalética intelixente. Ir cara a ese camiño que eu creo que ten que ir da man de seguir promocionando o noso territorio, tamén tendo as ferramentas e os servicios para acoller a xente da mellor maneira posible. Grazas, alcalde. Imos seguir, porque decíamos que son 4 concellos nesta mancomunidade. Luís Pérez, alcalde de Ribeira, vente con nós. Hola, bo día. É que saben que hai moitísimas propostas en Fitur e tamén moitísima xente. Luís, ao final sodes 4 concellos, como se colabora todos xuntos? Importante, supoño, non? Sí, a colaboración na Mancomunidade de Barbanzarousa é fundamental para que os proxectos sexan proveitosos e con éxito. Ademais, hai moi boa sintonía entre os 4 alcaldes e, sobre todo, que poñemos as nosas posicións en común para que poder acadar eses obxectivos que nos marcamos e chegar ás metas que nos propoñemos. Ao final, esta proposta que traedes de xente que ven a Barbanzarousa para quedarse, para desconectar, entendo que é un turismo de calidade que, por exemplo, do teu concello, é polo que apostades, non? Que clase de turismo queredes en Ribeira? Claro, pois en Ribeira, en toda a comarca da Barbanza, queremos un turismo sustentable co territorio. Non queremos grandes masificacións e queremos que as persoas que nos visitan pois teñan calidade nos propios aloxamentos, nos propios servizos que se lle prestan, tamén colaborando, non, ese sector público-privado. Nese sentido, pois temos un distintivo moi importante que está acadando un éxito considerable. Xa temos máis de 49 empresas que teñen o SICTED, o Sistema Integral de
calidade turística en destino e, por tanto, vemos que non só temos un destino moi recomendable onde a xente ven a pasar as súas vacacións, senón tamén unha gran calidade na hostelería e na restauración que temos. Claro, dicías unha cousa moi importante que tendes moi presente na mancomunidade, que esa colaboración público-privada é fundamental porque o turismo dinamiza os concellos, as zonas claro, as entidades privadas e as públicas teñen que estar todas a unha, é o que está sucedendo, non? Sí, efectivamente, temos que ter en conta que o turismo é un sector económico importante para a economía dos nosos municipios e ten que ser complementario a outros sectores que temos na propia contorna. Pero ese turismo tense que desenvolver de maneira equitativa, non prexudicar aos propios veciños e veciñas que viven todo o ano na Barbanza. En ese sentido, é indispensable a colaboración entre administracións públicas e o sector privado. En ese sentido, creemos que temos moi bo sector e así o está reflexando ese distintivo que temos acadado en moitas empresas que están apostando pola excelencia a hora de prestar eses servizos aos turistas que nos visitan. Imos darlle paso a outro alcalde, grazas alcalde, moito alcalde José Ramón, por favor, José Ramón Romero, alcalde de Boiro, que ven que non escoitaches nada do que falaron os compañeiros, porque así quero que me digas ti por que tan bo e tan de quedarse este destino Barbanza-Arousa que propoñedes. Bueno, porque a verdade é que eu creo que o temos todo, non? Creo que temos unha ría espléndida, a mellor ría de toda Galicia, e temos tamén a serra, non? A serra do Barbanza. E depois temos gastronomía e, bueno, porque o temos en definitiva todo, non? A verdade é que o lema deste ano é moi apropiado, hai que desconectar cando se vai a un destino e a verdade é que, pois, bueno, moi contentos este ano cos porcentaxes de visitas que tuvemos, e o que queremos é un turismo con sustentabilidade, non? Un turismo non de masificación e que a xente que veña ao noso territorio encontre esa calidade de vida, non? Falábamos co resto dos alcaldes da importancia do destino turístico intelixente, desa distinción da importancia da colaboración pública-privada, pero a mancomunidade traen tamén unha proposta gastronómica propia da terra, do mar, non hai que olvidar ese enoturismo, non? O importante que é. Efectivamente, temos uns produtos do mar fantásticos, tamén temos uns produtos do agro tamén fantásticos e, bueno, e todos bañados cuns viños tamén de IXP fantástico, non? Que están levando grandes premios a nivel internacional. Entonces, temos aí todos os ingredientes para facer eso, un bo produto, non? Gastronómico. Seguro que moitos llevan a preguntar aquí en Fitur iso de que tendo todo, tendo praia, tendo monte, tendo gastronomía, tendo sitios que ver, como non se morre de éxito, como se controla ese convivir os veciños, dinamización económica, con que, bueno, a zona de Barbanza-Arousa é un sitio moi visitado. Sí, a verdade é que sí, bueno, co bo facer, non? Co bo facer, sobre todo, da nosa xente, unha xente amable, unha xente atenta e, bueno, a verdade é que co bo facer, non? Gracias, alcalde. José Carlos Vidal, alcalde da Poro Caramiñal. Xa decimos 4 concellos porque en Fitur funcionan moi ben as sinerxias. Entendo que é moi importante vir 4 concellos xuntos por unha zona tan espectacular como é a Barbanza-Arousa, non? Bueno, é esencial e, ademais, bueno, como ben dis, a verdade é que temos un entendemento total e as sinerxias entre os nosos concellos funcionan moi ben. A verdade é que nos entendemos perfectamente, non só hai unha relación profesional estreita, sino que tamén, incluso a nivel de amizade, temos unha relación estupenda, que ademais aproveitamos este tipo de eventos para enlazar tamén ou estreitar eses lazos tamén que nos unen, non? Como viven vostedes Fitur? Porque aquí parece que a xente ven de visita, pero os alcaldes, as mancomunidades no seu caso, veñen a traballar e moito, a facer contactos, a coñecer tamén outros lugares como se traballa, non? Sí, bueno, a verdade é que Fitur é impresionante, xa o estades vendo, en concreto creo que son 250.000 persoas as que van a pasar durante estes días por aquí. Eu vexo unha diferencia, ademais, xa notable con respecto ao ano pasado, non? O ano pasado estivemos aquí e a min pareceume unha barbaridade de xente, pero este ano é que hai moitísima máis. Se ve precisamente a hora de coller os taxis, de ver dos retrasos que temos, dos atascos que hai, a verdade é que, bueno, é increíble. Si tamén aproveitamos, por suposto, para facer todos eses contactos, non?
Bueno, pois, por exemplo, estuvemos onte con empresas tecnolóxicas de primeiro nivel que nos veñan ademais moi ben para desenvolver diferentes proxectos nos que estamos metidos agora, como pode ser o DTI, ou o SIGPAP, o Plan de Sustentabilidade. Bueno, pois todo ese tipo de cousas, entrar en contacto con ese tipo de empresas e incluso con institucións para buscar sinerxias de colaboración, pois é indispensable este tipo de eventos, claro. A quen lle pare por aquí e lle diga que isto da Mancomunidade de Barbanza Arousa, por que os temos que visitar? Vostede como vendería esa zona? Non só a Pobra, todos os concellos, como se vende? É que non é fácil, conocémola, pero como se vende esta zona tan espectacular en Fitur? Bueno, a verdade é que, bueno, nós en concreto temos unha zona privilexiada en ese sentido, é unha zona que, digamos, que hasta ahora se mantuvo bastante, se mantén ainda moi virxen, non? Desde o punto de vista natural. Despois a riqueza patrimonial que temos é realmente espectacular. Bueno, nós, por exemplo, o ano pasado, o curto que presentábamos era precisamente no sentido de que queríamos promocionar os aspectos culturales, turísticos, das fábricas de salazón, das fábricas de conserva. Este ano a idea é, bueno, a idea non, vamos a presentar un cortometraxe que é precisamente para valorar todos eses aspectos que normalmente dá, digamos, a vida cotidiá que vivimos dentro do Barbanza nós, e que evidentemente nós a coñecemos, esa vida, sobre todo en esta época, non, na que hai tanto estrés, estamos todos sometidos sempre a un ritmo frenético, aproveitar eses momentos para visitar o Barbanza, coñecer o seu ritmo pausado moitas veces de vida. Visitar é estar, é vivilo, non? Efectivamente, eso é, eu creo que hai que, moitas veces temos que vivir tamén o turismo, non? O sea, non só se trata de disfrutar pois dun patrimonio determinado, sino dun ritmo de vida que che permite disfrutar dun sistema de vida diferente. E eu creo que eso é así é como o queremos vender agora. Alcalde, moitas gracias, me vou a colar por aquí atrás. Alcaldes, moitísimas gracias. Noraboa por esta proposta, Mancomunidade de Barbanza Arousa, ese curtometraxe que se estamos a amosar, ese sempre querremos volver, claro, quen non vai a querer volver e quedar e repetir en Barbanza Arousa. Gracias a todos, Noraboa, bo Fitur, seguimos para vostedes con historias, non se desconecten de La Voz de Galicia. Grazas.